Amateur, Confederación de Teatro Amador a nivel nacional, que nos entregou un sello de calidade con unha entidade, bueno, en este caso, con un festival reconhecido xa por Escena Amateur, e pensamos seguir cada ano medrando e ir facendo cada día máis cultura, máis teatro, para que pasen ben e para que podan disfrutar das millores compañías a nivel de teatro amador, non só de Galicia, sino tamén de todo España. Ben, pois, sin máis dilación, que seguimos un pouco así de tempo escaso. Pola mañá estuveron con nós desde unha mañá na Coruña, na Praza de Amboase, e tamén tuvemos durante todo o día con nós unha charanga que se chama Santa Compaña, que, bueno, pola rúa fixo vincular a moita xente. Temos entonces con nós a Danferto, que son de Bierzo, é unha compañía de ballet que nos vai ofrecer Danferto é a función. O nome da compañía é Inque Danza. Foron seleccionados para participar este ano en Estrena Rúa, como todos os demais que viñeron actuando. Por lo tanto, disfruten da obra, disfruten do ballet, disfruten do escenario, e mañá seguiremos con un foro aberto no Carril Almirante, e a mediodía faremos un viaxe pola ría de Ferrol, con un xantar e unha visita guiada a San Felipe, guiada por Secret Galicia, que é un guía turístico. Por certo, lo lamentamos, pero xa non hai sitio desde pola mañá. Estamos, vuelvo a repetir, moi contentos de como está a levarse a cabo este ano o festival. Agradecer ás administracións, ao Concello de Ferrol, que nos deixe estes espacios. Mañá estaremos no Cofre. Xa saben que divinas palabras poden pasarse pola mañá, caer daquela de entradas no Cofre para poder ir pola tarde. A función é ás 7 da tarde e, sin máis, se les digo, vamos a empezar, porque senón nos retrasamos cada vez máis. Moitas gracias por seguirnos. De parte de Cima Seu Teatro, moitísimas grazas. Decir que tamén colaboran con nós a Diputación da Coruña e a Xunta de Galicia, así como outras entes colaboradoras. Venga, a disfrutar. La compañía Inque Danza les da la bienvenida y agradece su presencia. El espectáculo de esta noche estará dividido en 2 actos, con una pausa de 10 minutos entre ellos. Les rogamos que pongan en silencio sus teléfonos móviles, tabletas o cualquier otro dispositivo electrónico, y les recordamos que está prohibido hacer fotografías con o sin flash sin autorización expresa de la compañía. Esperamos que disfruten del espectáculo. Gracias.
Mañá volvemos a repasar, temos as 11:30 no Carrisa Almirante, que é o noso refuxio. Ás 11:30 temos un foro aberto onde pode participar calquer persoa para emitir as súas opinións sobre o teatro amador, sobre as artes escénicas, sobre o que opinan do que se está a facer este na rúa, sobre o noso traballo que estamos a facer durante todo o ano, a Asociación Cultural TI e máis o teatro, que teño a honra de representar. E despois partiremos a Coruxeiras, Porto de Coruxeiras, para facer a chamada esa viaxe tan especial que foi tan solicitada e que lamentamos non coller todos desta vez, pero a verdade é que desde pola mañá xa non había espacio. Regresaremos despois da visita pola ría, volvemos a decir, regresaremos ás 6 da tarde para irnos ao Teatro Cofre a disfrutar Divinas Palabras e o Unicornio Teatro que ven de Madrid. Seguro que lles vai a gustar. Nos les invitamos a que se pasen mañá pola mañá polo Teatro Cofre ou pola tarde, porque ainda queda alguna entrada. Non se perdan esta obra, a verdade é que nos fixemos a selección moi rigurosamente, é unha gran obra, estamos moi contentos con todos os grupos que hemos seleccionado, que han pasado por aquí, así como os que hemos chamado para sin ser seleccionados, pois animar este na rúa deste ano. E nada, darles de novas gracias e que nos sigan, por favor, síganos, que nos andamos.